Grupo Parlamentario Popular, señor Balseiro. Gracias, señor presidente. Señor Lobeira, ten vostede un dato mal aí. Pódese chamar as persoas da mesma forma, pero non lle son as mesmas persoas. O Álvarez Cascos, ao cual se refere vostede en Rilo, non lle ten nada que ver co presidente actual do Principado de Asturias. Absolutamente nada. Non lle ten nada. Non digo yo para que teña o dato, non por nada. Aquí é igual que estamos, xa conocémonos todos, pero cando fale vostede fora daqui, que non diga iso. E, señora Soneira, eu, efectivamente, extrañame muchísimo, créame de verdade, porque teño un bon concepto do señor Rego, que o señor Rego lle dixera nada de que o polígono de Cuíña o houbera pagado a señora Carmen Gallego. Primeiro, o polígono de Cuíña, voulle explicar un pouco de onde parte, de onde chegou e como é. O polígono de Cuíña faise baixo o mandato nunha consellería que era o señor Cuíña. Cando no ano 1999 chega o Partido Popular ao goberno de Cervo, no polígono de Cuíña non existía nin unha sola empresa. Nin unha sola empresa. Hoxe, o polígono de Cuíña houbo que facerlle desde o ano 99 dúas ampliacións e hoxe o 80% do polígono de Cuíña está cheo de empresas. Que unha boa parte delas son esas empresas que se quere opoñer ao Bloque Nacionalista Galego, que son as que máis empregos generan hoxe no polígono de Cuíña, as dúas piscifactorías e unha industria que hai de transformación do peixe. Esa é a realidade do polígono de Cuíña. Efectivamente, vostede tamén falou de cambio de usos. Mire, eu conozco dous cambios de usos. Conozco un cambio de usos en San Ciprián, donde iba un parque cando gobernaba o Partido Socialista e se fixe un edificio de 5 pisos, de 5 alturas, que se chama o Titane. E invádese por un lado zona servidumbre de costas e por outro, que nas normas subsidiarias estaba recollido, invádese tamén unha calle que estaba recollida. E conozco outro, en Andalucía, que falou vostede non fai moito tempo na tribuna deste Parlamento del. En Andalucía, que sin lugar a dudas, pois fixo un goberno amigo de vostede, do mesmo color político que é vostede, por eso que iso é o que queremos cambiar nós. Iso é o que queremos cambiar nós. E dito isto, señora conselleira, isto resúmese nunha sola palabra. En 4 anos de goberno bipartito, nin un solo proxecto da acuicultura, pero non nin un solo proxecto, nin un solo metro de ningunha planta da acuicultura empezado, negociado e terminado por este proxecto. Por o anterior goberno bipartito. E iso sabe como se chama? Fracaso, fracaso e máis fracaso. Vístanno vostedes como queiran vestir, pero está claro que vostedes fracasaron. Vostedes, efectivamente, fixéronlle flaco favor á comunidade autónoma de Galicia, pero sí, fixéronlle un favor grande, e hai que reconocérllelo. Vostedes fixéronlle un favor grande ao país veciño de Portugal. Porque ali asentaron unha empresa que se quería asentar aquí, que ademais é unha empresa multinacional galega, esa que dice o señor Lobeira, que é que manda na consellería. Eu non digo que non mande, pero vostede, iso sí, Vostede, por favor, o que lle pedimos é que non cometa o error que cometeu o goberno bipartito. Que os postos de traballo, se é posible, señan desa empresa, señan de outra empresa, que quede en Galicia. E a inversión, se é posible, que quede en Galicia. Cada un que se encargue de traer as inversións para o seu sitio. Por eso a vostedes, sí que Portugal lle teñen que agradecer. 140 millóns de inversión, 600 postos de traballo, que hoxe, mire, vostedes, se estuveran pois na zona esa que probablemente, igual que en calquera zona de Galicia, lle facían moita falta. Por eso, a verdade é que vostedes son os principales responsables. Ademais, en tempos de bonanza, como os que tuveron vostedes, non en tempos como os que temos agora, vostedes non souperon aproveitar. Primeiro, perdéronse cantidades importantes de fondos europeos. Perdéronse baixo o goberno do bipartito cantidades importantes de fondos europeos. Perdeuse de dispoñer da disponibilidade que había en aquel momento de crédito, da fortaleza contable das empresas. E ninguén fixo máis daño a Galicia, señorías, en tema da acuicultura, que o Partido Socialista e que o Bloque Nacionalista Galego. Pero nós, en tempos difíciles como os que estamos a vivir, o Partido Popular e o Goberno de Galicia en tempos difíciles como o que estamos a vivir, vamos saber aproveitar o potencial acuícola e saber colocar a Galicia donde lle corresponde, donde vostedes a sacaron de
donde lle corresponde. Por eso, remato, señora conselleira, remato dicíndolle que temos moita superficie no noso litoral, que vostede nos presentou hoxe aquí un proxecto que é sostible, que é responsable, que é compatible co medio ambiente, pero que tamén é capaz de xerar emprego e riqueza nestes tempos que estamos a vivir, que boa falta nos fan. Remato, sei do moito esforzo que leva vostede traballado en este campo nestes 3 últimos anos. Seino. Sei do moito esforzo que leva vostede, do moito esforzo que leva o seu equipo, da preocupación do presidente da Xunta de Galicia en este campo, e creo que hoxe é un antes e a partir de hoxe é un despois co proxecto que vostede nos acaba de presentar aquí. Somos conocedores, e repito, pregaríalle, e sei que vostede o vai facer, que vostede nin copie nada do pasado da acuicultura, do goberno bipartito, nin nos fale nada do pasado. Casi seguro que o que lle interese aos galegos e ás galegas en este momento é que vostede lle fale de presente e de futuro en este terreno. E remato como empecé. Termino, señor presidente. Sumamente agradecido desde o pobo de San Ciprián do esforzo importante de volver ao polígono de Cuíña o sentido común que outros lle rebataron e que outros non lle querían dar. Devolverlle o sentido común a algo que generou postos de traballo e que agora no futuro pode seguir generando postos de traballo en San Ciprián, no Concello de Cervo, e pode seguir generando riqueza. Por eso, quero que sepa que, como cargo público en ese Concello, estamos sumamente agradecidos do Goberno de Galicia e moi especialmente do Presidente da Xunta de Galicia e de vostede. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor Balseiro. Pecho o debate.